convite para participar neste acto e ao mesmo tempo agradecer tamén a vosa presenza. Falarmos a día de hoxe, no momento e nos días que estamos da crise, significa, desde logo, desde o sindicalismo nacionalista, desde a CIGA, entroncalo co que é as vísperas da manifestación e da conmemoración do 1º de maio, do Día Internacional da Clase Traballadora, en definitiva, do que é o Día Internacional das clases populares e daqueles que apostamos por un modelo económico e social diferente sobre a base do convencimento que temos alternativa, pero que precisamente esa alternativa será na rúa, será na movilización, como sexamos capaces de poñela en marcha e de precisamente dar un combate e dar unha resposta ao que son as medidas que con motivo desta crise se están tomando polo goberno do Estado principalmente, mas tamén polo goberno da Xunta, nunha dirección que nos entendemos que o que fai é consolidar a injustiza, a explotación e a precariedade laboral como futuro para o conxunto da clase traballadora e para, en definitiva, o conxunto das clases populares. Desemprego e, efectivamente, unha falla de poder adquisitivo importante como estamos a ver. E saímos neste 1º de maio co convencimento de reivindicar, como así fixemos no Día da Clase Obrera Galega, o 10 de marzo, entendendo que hai que defendernos o emprego, os salarios e as pensións públicas, pero desde logo desde a movilización, porque entendemos que os cambios sociais que se poden dar son así e que a correlación de forzas para que precisamente as alternativas como as que ten o nacionalismo poidan ter avance, precisan precisamente de apoio popular, precisan de organización, precisan desa popularización que dicía Iria, precisan en definitiva de termos claro que as alternativas á crise existen e son posibles. E queremos sair e saímos neste 1º de maio a poñer en riba da mesa algo perverso que leva presente desde o ano 77 cos chamados pactos da Moncloa, cos acordos de reforma política e todo o que tivo a ver co inicio de programas de saneamento e reforma económica que abriron o que se chamou, que aparenta como moi bonito, como moi extraordinario, como moi fenomenal, que é o que se chama o pacto social, o diálogo social, que en definitiva, do noso punto de vista, o que significa non é ni máis ni menos que desmobilizar, que é o de compartir o deseño de un modelo e un sistema que precisamente fixo crack e que neste momento estamos pagando todas e todas as consecuencias e precisamente os seus causantes siguen impunes e canto menos siguen acumulando e xerando riqueza e grandes beneficios, como así diremos. E precisamente ese pacto social que agora están ocultamente de novo a facer as centrais sindicais do sistema, Comisión UGT xunto ca patronal e cos gobernos de turno, sexan do PSOE e do Partido Popular, que non nos pode despistar que a política feroz do Partido Popular contra o PSOE en materia económica non é ni máis ni menos que para darlle xogo ao electoralismo, non porque haxa discrepancia con ninguna das medidas que se poden plantexar e que o PP, desde logo, tería medidas moito máis duras, pero nun mismo esquema como precisamente o propio Partido Socialista pode estar levando a cabo, e precisamente, como dicimos, falar de crise significa, en primeiro lugar, intentar combatir o que é o pacto social, porque dentro do pacto social é onde se forxan reformas laborais como a que nestes días, nestas semanas, se nos está querendo situar como gran problema de que non habendo unha reforma laboral non temos solución ao desemprego, cando efectivamente iso é unha grande mentira, porque aquí ten habido sucesivas, intensas e regresivas reformas laborais que trouxeron só como consecuencia esas crónicas tasas de desemprego, un abaratamento do despido que xa existe na práctica e que no que levamos de crise económica é unha evidencia. Quen non conoce o señor Ere? Hoxe todo o mundo coñece o señor Ere, coñece ao señor da lei concursal e do concurso de acreedores como unha forma perversa de reducir plantillas, de precisamente xerar crises inducidas ás veces que van máis alá da propia realidade económica das empresas para precisamente xerar desemprego e abaratar os custos laborais a través de despidos masivos con eses seres, ou con a lei concursal como forma un empresario precisamente